sí! Moi bons días, familia! Mira como veño de relaxado, mira que movimento, tan tranquilo. Como musculitos, que vai tranquilo tamén. Moi bons días, familia! Tranquilo sí, pero cheo de enerxía, non te preocupes. Por qué? Porque hoxe non sabes o que fixen. Volvín ir a nadar. Pois despois de ir a nadar un ratiño, metínme nunha zona que lle chaman un spa. Había uns chorriños por un lado, uns chorriños polo outro, e quedei, mirade, como un carameliño. Veña, vamos palo. Imos facer unha receita hoxe que iso sí que é un caramelo, pero un caramelo cheo de sabor. Vale, sabor por todos os costados, porque vamos facer un arroz meloso. Sabedes que os arroces aquí no Estachebó sempre quedan perfectos. Arroz meloso, de polvo, lagostinos e un chisco de sobrasada. É que é casi como o noso chourizo, si ou non? Vale, así que, sabendo que está xa collendo todo notación e tal, dicindo, hoxe toca arroz, hoxe toca lamber, empezamos cos ingredientes e comezamos tamén a cociñar. Mirade, aquí, chisco de caldo, de peixe. Peixe branco, neste caso, é un caldo de congro maravilloso que temos feito aí. Temos aquí unhas ñoras deshidratadas. Temos por aquí tamén un chisco de vermú. Ollo, que podría ser viño branco tamén, non pasa nada. Temos por aquí uns lagostinos, un pouco de tomate concentrado. Temos sobrasada, temos tamén allos. Temos polvo xa cocido, maravilloso para facer nun pim-pam cando non temos tempo. Temos por aquí tamén un chisco de perexil, algo de cebola, pemento verde e vermello, un pouco de tomate natural e, por suposto, o arroz. Arrociño meloso de polvo, lagostinos. Lidia, moi bons días. Bons días, Iván. Dios mío, que tes unha cara de cansada. Non me digas. Tes cara de cansadiña. Que me vía ben hoxe. Non, guapa estás, pero tes cara de soniño, como se ve. Xa sabes, que eu moi vou madrugadora. acumulando, sabes, non dou compensado as horas que me faltan, pero bueno. Bueno. Tes cara de cansadiña, pero xa verás como con todos estos cheiros desta cociña vas a empezar a resucitar como a min. Hoxe eu, que estou así con esta tranquilidade. Hoxe igual leva a receita 40 minutos, máis ou menos, porque fun ao spa. O spa, Fun ao spa, fun a nadar, despois ao spa, mira como estou. Non sei, como teño así unha sangriña no corpo, así tranquila. Pois igual tes que ir máis a miúdo, Opa, máis a miúdo. Vamos facer unha cousa, que vamos facer un arroz ben guapo, e o primeiro que teño que facer eu é poñerme un pouco con este polvo. E se me axudas, vamos a poñer isto tamén por aquí, vas a poñer a pelar que? Os lagostinos, home, porque temos que empezar a facer a nosa historia. Que vou facer? Teño un caldo, vale? Un caldo de congro, que xa falamos. E teño aí uns lagostinos. Vou aproveitar esas casquiñas, as cabezas, primeramente, se queres, pouco a pouco. Sí, despois para que vayas bulindo, sen problema. Por qué? Porque vou a quecer un pouco esas cabezas xunto co caldo e vou a reinfusionar. Que quere dicir iso? Que igual que temos un caldo xa aí ben posto, xa con sabor, e como teño tamén unhas cabezas, vou a quentar esas cabezas, meterlle o caldo e vai doble sabor para aí, sen problema ningún. E tamén temos unha cousa ben bonita aquí, que é este polvo, que vou facer unha cousa. Mirad, aquí. Vouno relar desta maneira, así, vale, así, e imos facer ven aquí con un plastiquiño, xa ides ver. Eu o que quero, que pensades que estou facendo o langrán, o que quero é directamente que todo ese zume que agarde aí. Por qué? Porque ese zume tamén vai po caldo, non penso perder nada. Isto é a cocción do propio polvo, polo tanto, isto nos comémolo todo todiño, veña, perfecto. Mira como buliche o coche diga. Despois agora vas ti pouco a pouco facendo nas outras cousas. Porque o sabor realmente onde está? Está na auténtica cabeciña bonita. E de feito vamos a hacer unha pequena infusión. Mirade, lume, veña xa. Aí, lume ven para aquí, perfecto. Lume tamén para aquí, fitamos para todas, aquí, Isto de ser moi alto para a cociña non está moi ben, porque como eu teño que mirar, a mí non me vale facer así e mirar, eu teño que mirar por debaixo, non sei por qué. Vale, aquí, chisco de aceitocho. Para esas cabeciñas. Aquí, outro chisco de aceite. Para que? Para esas patiñas que imos facer agora, xa verás como. E agora, deixo isto por aquí para que nun segundo poñamos a traballar e mira, este caldo vai ir para aí, xa cho digo tamén. Pero vamos facer, por exemplo, así, uns cachiños ben bonitos, con ese polvo que temos xa cocidiño, no seu punto. Isto podese comer así directamente, se che digo a verdad. Pero queda increíble se o tostas un pouco, porque esa pel vai deixar tamén moito sabor aí. E despois metolle xa un pouco de todo e xa verás que non é máis que verdura. Acordado que dicimos sempre, unha cousa moi importante nun arrociño é o rustrido inicial de verduras
moi importante é un bo caldo. E hoxe, como temos eso, bo produto, un bo polvo, uns bons lagostinos, é prácticamente imposible fallar. Así que con isto, mirade, isto xa veredes pa onde vai. Vai ir para aí, para que vaya todo remixido. Non queremos outra cousa que quede todo maravilloso. Veña, isto, que empeza a ruxir. Pa dentro. Vamos. Non, hoxe temos unha comida para desfrutar, A ti gusta, xo. Xa o teño máis claro. Gusta, e a min tamén. E a quen non lle gusta un arrociño? A ver, vamos pensalo. Ti sabes que para moita xente a comida é un problema, o sea, non Como un teñen esa problema? función de desfrutar. Pode ser unha tortura a comida. Sabes que hai moitas persoas que teñen trastornos da conduta alimentaria. Sí, seino perfectamente, tal. O que pasa é que, bueno, moi de cerca non o vivín, grazas a Dios, pero, bueno, sempre escoitas e tal. Incluso xente deportista, xente de todo, o sea, de todas as cores. Moitísimo. Xente estudiada, xente non estudiada, xente... Sí, de todo. Hai moitos Eu mitos. ataca a todo o mundo. Hai moitos mitos en relación aos trastornos alimentarios. Un que moitas veces non pensamos que hai un trastorno se non vemos un corpo que cambia, ¿no? Sobre todo se non vemos un corpo moi delgado, asumimos que non hai problemas de trastornos alimentarios. Eso é un mito. Vale. Porque os trastornos da conduta alimentaria podense manifestar en todos os tipos de corpos. Bueno, eso teño claro, O sea, ainda que non tal, eso teño máis ou menos claro, evidentemente, claro. Non teño que parecer... Eso de parecer saudable é un pouco moda. A saúde non se ve dende fora. Ben, gracias. As redes sociais están cheas de xente que vende consellos saudables, vende corpos, comillas, saudables, e que despois estamos tratando na consulta con trastornos da conduta alimentaria. O sea, que moito ollo con eso. Teño máis claro iso, Lidia, un segundo de nada, vale? Porque eso parece interesante, vouche volver a preguntar. Mirade, aquí, empezamos a quecer as cabezas, vale? As cabezas quentiñas, xa collendo ese cor laranxa, laranxa, laranxa. Que facemos? Integramos esa auguiña do polvo. Veña, pa dentro, que está ali. Perfecto. E agora, imos quecendo no caldo, para que eso se empece a facer o noso, o que vos dixen, ese caldiño 2.0, vale? Por lo tanto, metemos ben de auga. Vamos a facer unha cousa, como sei que vai levar isto, deixarei un pouco máis para despois, pero esta pouquiña deixo xa aquí, deixamos isto aquí ben bonito, e isto deixo fora. Agora, xa estou a facer unha cousa interesantísima, que é meter un caldo no seu sitio. E o que vou facer tamén, se collo un cunco, debería estar por aí, pero xa non sei onde metín. Vou coller ese polvo, vale? Movendo un chisquiño máis, mirade, vai saltando, ten un pouco de auga, é normal, podería secalo. Mira como está empezando a tostar, ainda ten un pouquiño, non pasa nada. Se está ben feito, compramos así desta maneira, non pelexa nin nada. E o que facemos é meter eso. Entonces, que me estabas a dicir? Estaba contando que hai moitos mitos que sobre os trastornos da conduta alimentaria que fan que pasen desapercibidos ou que se cronifiquen, non? Por exemplo, moita xente asocia que os trastornos alimentarios son cousa da adolescencia. Sí que é certo que poden iniciarse aí. Comezar. Exacto, pero manifestanse en calquera idade. Non é unha tontería da idade, non é unha cuestión estética que moita xente relaciona. Non, é que é xente vanidosa que quere verse ben. Boa. Estamos a falar dun trastorno psicolóxico grave que hai que traballar. Unha enfermidade que é multifactorial, que ás veces un síntoma é a insatisfacción corporal, pero non só é vir dai o problema. Normalmente é un problema que se manifesta ca comida, pero o problema non é directamente ca comida, non? Sino a comida é unha forma de, pois, por exemplo, de non sentir. Os trastornos alimentarios están moi relacionados co control, co perfeccionismo, ca autoestima baixa, con traumas. E, sobre todo, se temos ese perfil, pois podemos ter máis tendencia a manifestar un trastorno alimentario. Xa. Hai moita xente que se sinte segura no control, non? Mentres me movo no control, pois síntome seguro. Eu sei que é máis ou menos un manexo, non? No que xa tal, vale. Especialmente cando hai circunstancias na nosa vida que se escapan ao noso control, un síntese seguro controlando. Vale. Eso ten sentido tamén, vale. Pero, o sea, o que encontras moito na consulta logo que xente que igual ten diferentes cambios, isto xa cortar e volvo a cortar, parece un raparigo. Que ten cambios no traballo, por exemplo, ou tal, e pode pasar que se manifesta a través dunha historia parecida, non? Claro, hai factores que predispoñen a ter un trastorno alimentario e outros que o precipitan. Normalmente, dos factores que precipitan son estar detrás as dietas, non? Unha persoa que xa ten factores predispoñentes, unha dieta pode detonar un trastorno da conduta alimentaria. Que pasa? Que estes trastornos tenden a cambiar de forma ca idade, non? E moitas veces, sí, por exemplo, levo unhas temporadas sin ter atracóns, pode parecer que o trastorno xa está solucionado. Pero se non traballamos a causa que orixina todo ese trastorno alimentario, cando veña unha nova época de estrés, de alteración a nivel emocional,
pode volver a aparecer ou cambiar de forma. Non é raro pasar dunha bulimia a un trastorno por atracón, o sea, que van cambiando tamén o propio foco e vai cambiando un pouco como se interpretaría a enfermidade. Por iso que non é algo que se soluciona así solo. Sí, é dicir, necesitamos axuda, sobre todo psicolóxica, ás veces medicación e apoio nutricional. E apoio nutricional. Vale, lavas maus. Perfecto. Bueno, pois isto, que son a veces, eu digo, chapas que metemos por aí, para mí non é ninguna chapa, é unha cousa que nós, que é un programa relacionado ca comida e tal, e tendo a sorte de contar con unha profesional como Lidia, sí que me parece moito, eu tirolle bastante da lingua destas cousas e fora de cámaras falamos moito desto, porque a verdade é que cando me conta cousas que lle pasan en consulta con xente adolescente e tal, a xente maior tamén me dá pena, pero cando ve que un rapaz empeza moi pequeno, unha rapaza moi pequena, e moitas veces por culpa desas redes sociais, por culpa dun pouco do entorno, desa educación, dese un pouco... parece que me doi por dentro, non? É unha cousa que, bueno, que deberíamos mirar. Mirad o que estamos a facer aquí. Esta pouca cebola, mal, exactamente igual, porque non todo é cousa tal, hai que tamén falar de comida e falar un pouco de cousas chulas. Temos por aquí, mirad isto. Ese polvo, o que fixe que foi? Tostar, estamos aí a falar, tostar, se tiveras unha grella... E saca, como que isto é maravilla, é que isto é maravilla pura. Isto xa estaba a comer, ahora sí, pero non vou afastalo un pouquiño, porque senón esta que é unha lamora mete xa o dente. Sí. E aquí directamente metemos tamén esta cebola. Aquí temos caldo quecendo, vale? Con ese lagostinos, con esas cabeciñas que está dando ultra sabor, máis un pouco do chisco do caldo que traía xa o noso polvo envasado. Maravilloso, e que eu emprego moitísimas veces. Eu igual fago unha pizza e meto un pouco de polvo despois por riba. Home, claro, se tiver eu tamén. Así por dentro. Eu salpicón, a min gústame moito unha ensalada con polvo, aguacate, coandro, espinacas e tomate. Mira unha cousa, faime un favor, 3 destas. Vale? Esta deixamos por aí. Bota un pouco de agua templada ali, por favor, para ir hidratando, porque senón despois non nos dá tempo. Metelle auga ben quente, por favor, Lidia, porque así xa vai de contado. Mirad o que fago eu. Mentre diga tal, o que estamos é hidratando nesas señoras, que é importante. E facemos tamén o seguinte. Mirade, un chisco de pemento, non vai levar todo, xa sabedes o que penso do pemento. Nesta receita, de todas formas, a mí gústame bastante, é algo que lle queda, pero nunca lle meto todo, pola proporción, máis ou menos. E tócame meterlle tamén un chisquiño, mirade, vamos a poñer isto aquí ben bonito, un chisquiño, vale, de aceitiño a isto. Esperad un segundo. Ai, como ule este polvo, macho. Ai, como ule, en serio. Oh, que cousa rica. Como a recende, como se estiveras nun prao, pero nun prao tal. Sabes que hai xente que colle polvo en vez de nas nasas? Polvo camao. Visto alguna vez? Non é camao. Teñen un pau grande. Mentras fago isto, contocho. Teñen un pau grande, vale? Nese pau grande teñen un gancho. Ao final de todo. Pau grande tal, sí, como un gancho, pero non un anzó tal. Un gancho guapo. Que normalmente ten como 3 galletos, así. E poñen unha sardiña unha sardiña ou calquer unha xouga que me dame igual, non? Algo que lle vai a comer eso e méteno no medio dun pano, ben de cordel para que non se saque, e cando está en marea baixa, cando colles as rochas e tal, metes o chambón ese ca sardiña e vas nos buratiños, vas, e cando colles un pouco de... ves un pouco de pa, tens que tirar tal, e sai o polvo. Buah, flipas, teño visto eso é maravilloso. Encántame... Ha de ser complicado, porque os polvos son un animal moi intelixente. É forte, que tens que tirar, como tires un pouquichiño de nada, aí vas, xamo Richie, xa cho digo tamén. Xamo Richie, veña, isto por aquí hidratando, moitas gracias por hidratar eso. Os polvos son listos. E como se camuflan, como son capaces de cambiar a pel para camuflarse. E cando ves algún documental que xa hai, pero cando ves tamén, a min, sabes o que me flipa? Por exemplo, cando vin por primeira vez meter por unha botella ou cousas destas nos buratos, que, o sea, un burato pequeno, e van pa dentro, é flipante, tío, como meten. Alucinas, o mundo animal, moito temos tamén que aprender, moito temos que aprender do mundo animal, que son bastante máis instintivos. Seguramente que estamos a falar non teñan tantas enfermidades de cousas desas trastornos alimenticios, non? Non, aí comen o que se pode. Verdad que sí, o mundo natural, e que moitas veces, non sei. Bueno, vamos a ver, que che parece logo este rustrido aquí que sempre che digo do arroz? Ese truco perfecto para min que é agora, que isto leve o seu tempo. Vamos aquí, vale? Ese caldo xa está medio fervendo. Sabedes o que penso tal? Unha vez que ferve 10 minutos xa pode infusionar aí, porque temos que esperar un pouco por todo. E vai ser máis que suficiente, vale? E facemos unha cousa tamén, porque isto é maravilloso e vai nos quedar tal. Ir picando isto e, sobre todo, ir facendo o que vos dixen. Un rustrido que con tempo, un pouco de tomate, un pouco de historia, con esa señora que imos meter, que se non temos, ou chouriceiro tamén valería, que se non temos, ahora dígolo en serio,
valería perfectamente con pasta que empregamos moitas veces, pero hoxe tiña por aí esa... Pasta hidratada, non? Vai tal, A pulpa. claro, exactamente, esa propia polva que non pasa nada. Isto sí é pa dentro. Entonces di, a ver, estábamos a falar un pouco desas tal. Hai algunha boa noticia? Contame logo que crees nutricionalmente, como lle vai quedar toda esta historia. E sobre todo ese sabor, porque hoxe metín así unha trola, unha trampiña polo medio, porque en vez de chourizo, que tanto me gusta, sabes o que botai? Vou botar Pemento choriceiro. sobrasada. Sobrasada, do vale. meu corazón. Mira, que sobrasada que é típica das Baleares, non? De Mallorca. De Mallorca, aí estamos. Eu tiña un colega de Mallorca, macho, que traía unha así un pouco picantona, esta non pica. Que estaba, como estaba. Eu metía ese nun pouco. E con mel. Mira, que é unha combinación que nunca faría. Pois, escoita, é unha cousa que se fai ali en tostas así por tal, folla con mel. O que me dá a dicir é que pensedes vos tamén que igual eso de que hai xente que di que toma, como é, o cuidado co pemento, se sabedes o que vos dixen máis unha vez, corteime unha vez con pemento, é a única verdura que lle ten un pouco de así, de mirando sempre así. Nunca miro pa ti cando corto pemento, que me pasará, Eso tal. Pois dicíavos, hai xente que toma chourizo con ca crema de avelás. Sí, que me parece imposible. Pois mira, sobrasada con mel, anda aí afiando un pouco. Bueno, pero ao final, melón con xamón, o queixo con marmelo, son combinacións que a priori... De salgados con tal, ou de untuosidades, tamén un pouco as texturas, non? Como casan e como tal. Graxo e doce. É certo. Mira unha cousa, que che crees que che vou mandar se che digo que tes que coller un pouquiño de perexil e de allo? A ver, pelar os allos. Pelar os allos, tal, e machucar. Ai, claro. A miña machucadora, porque este vai quedar increíble, xa verás como así esa historia. Temos eso peladiño, perfecto, así que eu comezo a limpar a táboa e mirade, resumo total. Isto hidratando perfectamente, mirade, en auga así quentiña xa morna para que vaya decontado. Temos tamén eses lagostinos que imos poñendo por aí con esas peles que non imos tirar. Vale, de feito, podemos facer algo así. Temos ese caldo que voulle xa apagar, como vos dixen, e que quede infusionando. Ten bastante, que fixe máis ou menos? Pois pensade, vale? Que eu, cando fago tal, hoxe dixen, por se non o sabes, que iba a facer un arroz melosiño. Meloso tirando a caldoso, vale? Pero hoxe melosiño, como a min. Moi meloso e tranquilo, como sempre, como veño hoxe do spa. Entón, aquí o que me fai falla agora, que empeza isto a rustrir un pouco, é botarlle un chisco de sal, como a case sempre, vale? E facer algo tamén ben bonito, que é botarlle un pouco unha pingueira de tomate. Mirade, e teño un tomate por aquí, que moitas veces falamos pois das latas e destas historias, un pouco de tomate, vale? Vamos a metelo aí, tiramos pa diante e facemos o seguinte. Mira, eso pode ser un sofrito, pode ser unha vinagreta, pode ser un pico de galo que facíamos outro día. Perfecto. Ao final, a mesma base, vai todo no mesmo, en vai todo diferentes no formatos. mesmo. Exactamente. Despois é unha cousa importantísima. Mirade, vou quitar a tapa de todo, porque despois isto moitas veces é o que quito, o que fago, sabes o que é? Metelo con un bote de cristal. En vez de quedar aí, pois que pois se oxida un pouco, para que este pechado. Para que este pechado e tal. Entonces, moitas veces, pois faz esa historia. Hai tapas de silicona que se adaptan. Tamén valería. Aquí, unha pingueira de tomate natural, que moitas veces non temos que relar ni nada, e con eso é máis que suficiente. Perfecto. Vamos a deixalo por aí. E o que facemos tamén despois para a neveira. Colles o... Non, isto é machucado para ti. Isto xa eu non o quero nin ver. Colle un pouquichiño de perexil, polles e tal, eso é todo teu. Ere la máquina do noso machucadiño no estache bo, así que quedas tal. Aquí, mirade, exactamente, chisquiño de sal, de nada, que xa lle botei antes un pouco, pero outro pouquiño máis, perfecto, e agora tiramos, así, vale. Hai que acordarse de darlle un pouquiño de sal ao machucado, vale? Voucho botar agua agora, isto que empeza a facer, aquí non lle vamos a botar tampouco máis sal nós, vale? Porque o que queremos agora é o que dixemos, que se rustra ben, importantísimo, por favor. Ten o sabor, aí saltou algo, espera, aí saltou algo. Eu quito eu así desta maneira, cuidado aí, Li. Perfecto. Veña, un pouquiño, como queres así, un chisquiño, vouche botar eu a axudar para que non esvare. Ese salciño por aí, e tiramos millas. Vale, isto, infusionando, isto, facendo os poucos. E o que vou facer, que vos estaba a contar, que é algo para min bastante importante, por exemplo, cando estou facendo no arroz, aquí unha teixoiriña, estou facendo arroz, estou a pensar sempre que cantidad, como quero, vai quedar sequiño, vai quedar meloso, vai quedar caldoso. Vale, pois neste caso, eu, como quero que quede caldosiño, o que vou facer é o seguinte, vale? Vou a facer que ter sempre o meu cunco, vale? Mais ou menos isto eu teño calculado, son casi 400 gramos de arroz. Vale, pois eu collo, fago o típico de 400 gramos de arroz,
metos aquí, 350, máis ou menos, ata arriba. Vale? E unha vez que teño xa isto, xa sei que de caldo vai levar por menos 3 destas. Que parece unha tontería, non o estou a medir, 200 mililitros, 400 mililitros, eu que sei. Está aí, poño ese arrociño, vale? Perfecto, arroz para aquí, todo maravilloso, e xa teño para despois meter todo e ter todo afiado. Porque pensade que aquí, según veña, fago 4 cousas, un pouco de sobrasada, ese vermú e nada máis. Así que, agora, ti machucando, tranquila, dalle, ti, non te preocupes que a veces te relaxas como a min hoxe no spa. Eu aquí, facendo neste rustrido bonito, isto infusionado xa quente para empezar a tal, e non chesquilichasqui. Estamos aquí, home. Menudo traballo de chinos, Lidia, Un traballo laborioso. Oi, que di señoras antes, chouriceiros, ó, que as señoras... Mira que cor quedou na auga. Esa auga podes empregar, moitas veces, que é auga que tal. O que fago é quitar as sementes. Dixemos antes, ñoras, que creo que se me escapou ñoras. As ñoras son as máis pequeniñas, as máis chatiñas, vale? Señoras ou tal, agora estou pensando, se dixen antes, parece que me dá un relumbre que tal. Pero bueno, isto é chouriceiro, bastante parecido, vale? Fora, e mirad o traballo de chinos. Facemos isto. Que é cando estamos ca pasta, co concentrado, que é o que temos nós? Pois isto que lle quitamos a esta historia desta maneira, vale? Imos quitando toda a polviña, a polpa esa que ten aí, así. Deixamos ben limpiño a codia e isto vai para aquí. O que xa lle botamos o tomate concentrado, vale? E agora, isto pa dentro. Toda esa remexida, veña, déxame limpar. Porque agora, por favor, o que temos que facer, deixando todo limpo esta historia, é que me traias a sobrasada e ese vermú. Ai, pero estamos na sesión vermú. Estamos un chisco de chourito, un chisco de outra cousa. Aí está, mira. Agora, sobrasada, ten ese toque que lle vai dar ese pemento en pó, polo tanto, hoxe nun pemento xa non lle bota. Xa temos aquí. Moitas veces hai que pensar así. Fago unha cousa tal, xa de un pouco xenerosos, E como ten, é bastante grasoxiña, tampouco nos pasamos co aceite con tal. Mirade que eu, isto, eso sí, mirad que cor. Que xixen ase de poñer moreniño, Moreniño a base do tempo, perfecto. Caldo que volvín a quecer dun pouquiño, vale, para que este perfecto para isto, pero que xa tiñamos listo con eses lagostinos e con ese caldo de congro anterior. E agora que temos todo isto, o único que fago é subir lume, mirade, lume a machete, veña. Empezo a espallar a miña sobrasada. Sobrasada de polvo, encántame esa mestura cultural. Sabes que a mí as mesturas encantan. Bueno, pero máis, escoito unha cousa, en serio que casa. En serio que é unha cousa que tal, porque que un polvo a feira que lle pos? Que lle pos un polvo? Pemento, non en pó, pemento. Bueno, o picante. O picante, ou tal, o que queres un pouco. Vale, aquí, agora, xa, mira, desapareceu esa sobrasada, pero mira o ulido, mira o cheiro. Cheira o pemento. Cheira maravilla, cheira auténtica delicia. Polo tanto, aquí agora, vermú, para darlle un toque doce, que podría ser viño branco, calquer cousa, para dentro. En esto esperamos agora, nada, 30 segundiños de nada para botar o arroz e de seguido botarlle xa ese caldo. Mirade como, mirade, por favor. A veces digo, a veces véxome despois e digo, a ver, por que dis tanto mirade? Porque en serio, que isto é unha maravilla. É como traballar con o que sei. Claro, porque a xente da casa só pode mirar. Claro, é que se pudera son sulir xa me calaba a boca. Veña, sacamos ese caldo, vale? Temos eso posto aí. Recordade que teño xa tamén un pouco as medidas cando collo un cunco destes grandes. Con todo eso feito, con ese vermú, perfectamente, prácticamente... Supoño que aquí tampouco hai problema se te quedas curto ca auga porque podes botar máis caldo, podes seguir botando un pouco e tal. Fago a primeira enrolada, que moitas veces facemos tal, pois hoxe, a primeira enrolada, pa dentro ese arrociño do bo, por certo, un bo arroz, vale, sempre che vai dar un pouco de tal. Este, en 15, 16 minutos, está no seu punto, exacto. Así que, remexo, vai collendo esa primeira capa, é como estamos vestindo. É a primeira camisiña de todo, que precisa sí ou sí. Mirade, aí está. Un bo rustrido, unha boa cor, esa sobrasada, ese polvo que xa estaba aí na súa base. E que canto. Como non vou cantar, ó? E agora, aquí, neisa primeira fritada, a lume forte, como bichedes, collo un coador, collo o cazo este e comezo. Con ese congro que tiñamos por aí e con esas cabezas. Pa dentro a ferver. Por que o temos quente? Por isto mesmo.
porque de contado xa está fervendo. Mira que sí que che gusta o arroz a ti, eh? A min gústame todo, pero O o arroz é a super fideuá, versátil. tal. Mirade, destes, polo menos, ten que levar uns 7, 8, 9 cuncos. Sempre vos digo, acordadevos o arroz que tal, este 15, 16 minutos non leva máis. Acordade tamén como evapora. Se temos unha tarteira un pouco máis fechada, evapora de outra maneira, máis sinxelo. Así que, polo de agora, facemos isto e empezamos a tranquilizarnos, porque agora sí, sabes o que teño que facer? Mover un pouquiño, que estes primeiros 4, 5 minutos, vale? Isto se vaya facendo, vaya cor, macho. Se vaya facendo a lume forte para despois ir baixando. E, polo tanto, o que fago eu é rapidamente tamén meter aí lume, porque vou pasar, isto xa está pasado para últimos intres, vou pasar a última hora de todo estes lagostinos, vale? Porque así teño xa todo con ese saborciño metido e tal, e empezo nos últimos 2 minutos, cando isto xa empeza a coller do seu, tengo a poñer así un pouco por Claro, riba, porque xa vale? ten o sabor do langostino e do caldo, non? Exactamente. Aquí agora, porque cando pos medio cocido, gústame esa capa crocante que fai textura este diferente. pequeno trustido, esa textura diferente. Moi ben, Lidia, tío, é unha máquina. Non sou de nutrición, tamén de tal, porque xa sabe que hai unha textura diferente, que hai unha historia. Isto, así, a cubo, e isto sí, Para que ven o cociñeiro, para que ven. E agora vou probar un pouquichiño isto. Que non te queimes. Oh, Que está potente o qué? Sal non sei, pero o sabor ten unha chea del. O que lle pasa é que lle falta algo. Que O lle- machucado. Ai, claro. O machucado, como non vamos meter aí? Vale, despois de que se fago traballar como unha... Veña, home, veña. Agora, ese allo en cru e ese perexil sí que é preciso que neses minutos últimos empeza a traballar un pouco. Polo tanto, metémolo aí. Para min é algo que ten que ter sí ou sí, vale? Porque lle vai dar moitísimo sabor e acaba de redondear todo iso. Vamos a darlle a última remexida. Xa están. Como se me remexo o arroz? Este é un meloso, tranquilo. Ya que nos valen para todos, machucados, eh? Os machucados sempre na vida. E así, eu o que fago agora é, con isto xa quente, darlle unha gotiña, perdón, o polvo non. Lagostinos. Os lagostinos, metemos esta cousa bonita e quedo rustrindo nesto, esperando esos 10 minutos, en prato todo, e a lamber, chisquili chasqui. ¡Estamos aquí! Hoxe cociñamos arroz meloso de polvo e lagostinos cun toque de sobrasada. Comezamos tostando as cabezas dos lagostinos, as que lles engadiremos o caldo de peixe para reforzar aínda máis o seu sabor. Por outra banda, cortamos o polvo rescatando a súa auga para o noso caldo e dourando este nunha tarteira para reservar e de seguido engadir a cebola e os pementos picados, rustrindo uns minutos para máis tarde incorporar o tomate triturado e o concentrado, deixando que reduza todo o seu líquido. Tras ese tempo, incorporamos a polpa dos pementos chouriceiros previamente hidratados, xunto coa sobrasada e o vermú, deixando que evapore o alcohol, para de seguido engadir o arroz, nacarando un par de minutos e verter o caldo quente, máis o machucado de allo e perexil, remexendo e deixando cociñar o tempo que indica o fabricante. Nos últimos intres, salteamos os lagostinos que incorporaremos o arroz xunto co polvo. E chama a familia, que hoxe sí, comeza a papatoria. Que ves aí o lexos, ti? Si vexo, pero cheiro... Cheiro non sei, pero isto é un arroz meloso. Meloso como a mí, Lidia, Bueno, faime xa ca... está. Bueno, mirade, o que tens que facer, o rustrido de sempre, cas verduras que teñas por aí, unha boa sobrasada, ese ben de tomate, esa historia toda para que nesa remexida fagamos o rustrido perfecto. Un chisco de arroz, arroz do bo, lagostino e polvo xa cocido e tes un caldeiro, un arrociño meloso de polvo, con sobrasada, que flipas. Destache bo. ¡Aburiño!